relixiosidade popular que é moito máis que a religión católica, porque a nosa cultura é moi antigua, e a religión católica pues, chegou aproximadamente no século III despois de Cristo, pero nós xa levábamos vivindo aquí moito tempo, e a cultura é como, sabedes, estes doces que se venden nas panaderías que chaman mil hojas, que tes unha capa, crema, outra capa, pois a cultura é así, son moitas capas, pero ao final fan un pastel maravilloso. Pois, así é a cultura, hai moitas capas, hai cousas que facemos que son moi antiguas, hai cousas que teñen que ver coa fe cristiana, hai cousas que teñen que ver coa medicina. Fixadevos, cando chega San Xoán, estamos celebrando San Xoán, que é un santo importante, pero está posto nun día que coincide o día en que a noite é a máis curta e o día o máis longo, que xa era unha festa que se celebraba antes. E que facemos esa noite? Facemos un lume que purifica, que é algo moi antigo, e saltamos por riba do lume para quedar purificados. E facemos as viñas de San Xoán. Entón está todo mesturado. E iso é o que reflectimos neste museo. Así que eu non imagino mellor edificio cunha capela para recoller todas estas ideas que teñen que ver coas nosas crenzas, nin imagino mellor colección para unha capela que unha colección museística que fale de todo isto. Por lo tanto, para resumilo e para concretar, o obxecto desta mostra é precisamente todo o mundo desa religiosidade popular, da medicina, da religión, deso que chamamos maxia, que se transmite a través dunha ferramenta fundamental que é a que estamos usando aquí, que é a palabra. Todo se aprendeu sempre de boca en boca. Os remedios, as curacións, se facíase transmitindo de xeración en xeración, de pais a fillos, de netos, falando. As oracións, a min que me ensinou a rezar foi a miña avoa. Non cun libro, senón dicíndome as oracións. Entón, a palabra é fundamental, porque a palabra é a ferramenta coa que se transmitiu toda esta cultura. Pero non só é fundamental, neste caso, a nosa lingua, o galego, como a ferramenta de transmisión de toda esta cultura e de todas estas crenzas, senón que dentro deste mundo de crenzas, desta forma que temos os galegos e as galegas de ver o mundo e de estar no mundo, a palabra ten poder. A palabra pode curar, a palabra pode afastar o mal. As oracións, as bendicións, os esconxuros, as electrónicas, todo eso pon en marcha o poder da palabra para conseguir un fin. E iso está reflectido tamén na mostra, por iso a importancia da lingua. Así que o museo estruturase basicamente esta sala, ou este edificio, máis que unha sala, un edificio, estruturase en tres áreas. Unha ten que ver coa protección, protexernos frente ao mal. Outra ten que ver coa curación, curarnos, cando a protección non funcionou, pois a curación. E a outra parte ten que ver cos ritos, o que chamamos propiciatorios ou esconxuradores, para conseguir as cousas ou para expulsar o mal. Entón, ides ver unha colección de vitrinas, hai 13 vitrinas, hai centos de obxectos, donde vedes como ao longo da historia, e hoxe en día, porque estas cousas están vivas, a diferencia de outras salas que vamos ver no museo, a sala do liño, xa ninguén fai o liño na casa, pero o que se ve aquí dentro está vivo hoxe en día, está vivo. A devoción dos santos, o culto ás ánimas, ir aos santuarios, as augas milagrosas, os amuletos que se usan, os ritos, as plantas para curar, sigue vivo. Gracias a Deus, esperemos que por moito tempo, porque é unha parte fundamental de nós. Entón, ides ver todos eses elementos. A parte de todos estes elementos que falan de como protexerse, de como curarse, de como propiciar o ben, digo porque igual vos choca que entrez na capela e vexades un periqueiro ou cousas do entroido. É que o entroido é unha festa sagrada. O entroido é unha festa que se fai ao acabar o inverno, que dá paso á chegada da primavera, que co cristianismo dá paso ao período da cuaresma, e que den por fin expulsar o inverno, a escuridade, as tebras, e todo o que mantén morto a terra, para que a terra dea. Porque unha sociedade agraria necesita que a terra dea e que o gando críe. Por eso ten que estar aí. E por eso, en moitos lugares, como en Chantada, en Santiago de Arriba, os volantes, con eses traxes, que non son disfraces, son traxes, teñen que cruzar os navais para que a terra dea e os nabos medren. E se non o fan, ese ano non hai nada. É un rito, podemos chamalo religioso e tamén propiciatorio, por lo tanto, entrar coa máxima.
Así que, aparte de todas estas vitrinas onde vedes todos estes elementos da protección, a curación, os ritos propiciatorios e todo a imaxinería que ten que ver con un templo cristiano, porque a religión tamén sirve para dar resposta e para curar, tamén. A xente acude aos santuarios a curarse, a pedir favores, igual que lle pide as ánimas. Pois aparte de todo isto temos tamén unha recreación e unha reproducción. Unha recreación, primeiro faremos unha reproducción do que sería un peto de ánimas, que é un elemento fundamental na nosa cultura, que ten que ver co culto ás ánimas. A xente pide as ánimas do purgatorio, e ademais as ánimas do purgatorio tamén hai que axudarlas. É unha relación bueno, digamos, de reciprocidade, non? De toma e daca. Entón, está aí representado, que creíamos que era fundamental. Os petos de ánimas que aparecen nos camiños non están dentro das iglesias. Dentro das iglesias hai os petos pequenos e a representación nos altares, pero era un elemento que tiña que estar representado por esa fe e esa devoción que existe e esa relación tan estreita que temos coas ánimas. E despois temos aparte desa reproducción, temos unha recreación, unha homenaxe, que creíamos que era xusta e necesaria, unha homenaxe á muller curandeira galega que foi a responsable, a valedora da saúde do pobo durante séculos e séculos. Cando non había unha medicina oficial, cando non había infraestructuras, as mulleres sempre se encargaron de cuidar. As mulleres dan a luz, as mulleres axudan no parto, as mulleres cuidan os enfermos, cuidan os vellos, e as mulleres incluso preparaban e vestían os mortos, acompañan no tránsito o máis alá. Por eso, non é casual que a Virxe María apareza representada como a maternidade, con neno en brazos ou dándolle o leite, e como a piedade, acollendo o Cristo crucificado no momento da morte. Entón, era necesario facer un homenaxe a esas mulleres curandeiras, esas sabias, moitas veces estigmatizadas, tachadas de bruxas e cousas así, cando eran as auténticas valedoras da saúde do povo. Entón, hai unha recreación do que sería a cociña, o gabinete dunha destas sabias curandeiras con súas plantiñas, os seus santiños, e todo o que utilizaban para curar. Tanto a recreación como a reproducción foi posible gracias a Miriam Quintía, que colaborou na instalación, que a miña irmá, ademais, teño esa sorte, non pode ser artista a miña irmá, co cual todo queda na casa, e eso sempre está ben. A veces ben, outras mal, porque traballar con xente a casa, verdade? Eu non miro para ninguén, pero bueno, pero neste caso foi positivo, e a mostra complementase tamén unha maravillosa colección fotográfica a cargo de un dos fotógrafos etnográficos mellores non só de Galicia, sino de Europa, que é Roberto da Torre, que leva anos e anos fotografiando santuarios ricos e que nos achega esa pequena ventá, xanela a todo ese mundo das crenzas e dos ritos a través das imaxes que ides ver.